muchos corullas, sapos e bruxas, demos, trasgos e dianos, espritos das noubadas veigas, corvos, píntigas e meigas, feitizo das manciñeiras, pobres cañotas furadas, fogar dos vermes e alemañas, lume das santas compañas, mal de ollo, negros meigallos, cheiro dos mortos tronos e raios, ouveo do can, pregón da morte, fuciño do sátiro e pedo coello, pecadora lingua da mala muller casada cun home bello, averno de Satán e Belcebú, lume dos cadáveres ardentes, corpos mutilados dos indecentes, peido dos infernales cus, muxido da mar embravestida, barriga inútil da muller solteira, falar dos gatos que andan a xaneira, que della porca da cabra malparida. Con este fol levantarei as chamas deste lume que asemello o inferno, e fuxerán as bruxas a cabalo das súas escobas, índose a bañar na praia das areas gordas. Oído ruxidos que dan os que non poden deixar de queimarse no aguardente, quedando así purificadas, e cando este brebaxe baixe polas nosas gorxas, quedaremos libres dos males da nosa y alma e de todo embruxamento. Forzas do ar, terra, mar e lume, a vos fago esta chamada. Si é verdade que tendes máis poder que a humana xente, eiquí e agora facede cos espíritus dos amigos que están fora. Participen con nós desta queimada. Mío, diño, mío, diño, mío.